escribiu a páxina máis indigna de 16 anos de goberno do Partido Popular. Organizou un acto para despedir entre abrazos e eloxios a un presunto agresor sexual, enviando unha mensaxe demoledora a esta nosa sociedade e ás mulleres. E que cando hai unha denuncia de agresión sexual, o presidente da Xunta ampara o presunto agresor e desprotexe a víctima. Este acto, señor Rueda, é unha mostra máis da degradación política e moral do seu goberno e de vostede como presidente. Non dixo ningunha palabra, nin chío, en todo o que estamos vendo, os coldos, as yesicas, os aldamas, os cerdanes, os pisos, as contratacións, non dixo absolutamente nada. E ora ven aquí a montar todo isto en relación a unha persoa que, en canto hubo un procedimento judicial, deixou os cargos e someteu a xustiza ordinaria. Señora Pontón.